que se chama María Isabel Fidalgo. Xa por último, o premio da Embaixada a Amizade Galego-Lusófona foi este ano para a Asociación José Afonso, o que se coñece en Portugal como AJA, pero que ten tamén un núcleo aquí na Galiza, AJA Galiza, ou AJA Galiza, e que tamén estarán ese día para recoller os premios e para dirixirse ao público nunha breve alocución. O formato da gala, digamos, ten dúas partes. A primeira parte é a presentación dos finalistas e a presentación dos gañadores e a entrega e recollida de premios por parte de todos os premiados. A segunda parte é a parte de actuacións, neste caso actuacións musicais, por parte de abrirá o grupo Retimbrar, que tamén terá a presenza do Uxía, como decíamos, e as fillas de Casandra en segundo lugar. Finalmente teremos tamén unha sorpresa ali para todos os presentes que non imos desvelar agora para que poidan sabelo no seu momento. E isto é basicamente o que lle queríamos comentar. Renato dicindo que é un proxecto didáctico da Escola Oficial de Idiomas de Santiago de Compostela. Por tanto, aparte de todo este procedimento de votación e de presentación de finalistas en redes e demais, ao longo do ano o alumnado de galego e de portugués pois tamén emprega, e o profesorado emprega, os textos, da música e os textos da poesía para afianzar os coñecementos da lingua. Son dous elementos moi potentes. A poesía, sabedes que encerra, digamos, a expresión máxima condensada en palabras e que ás veces non damos resolto por medio da narrativa. E a música, pois tamén é un elemento moi motivador para aprendermos linguas e, por tanto, xa digo, hoxe, o día 10 do 10 deste mes, ás 20:30 horas, no Auditorio de Galicia, poñemos o ramo, pero é o ramo a todo un ano lectivo no que se desenvolve todo este proxecto. Nada máis e moitas grazas. Paso agora a palabra a Xosé Lago, o director do Agrupamento Europeo de Cooperación Territorial Galicia Norte de Portugal e subdirector xeral de Cooperación Transfronteiriza. Pois moitas gracias. Eu personalmente non vou necesitar unha tarxeta, vou necesitar un folio para poñer todas as cousas. Pero, bueno, a ver, eu estou aquí como non director, en este momento son subdirector da Agrupación Europea de Cooperación Territorial. Que é isto? É unha organización que montaron entre a Xunta de Galicia e a Comisión de Coordenación do Desenvolvemento Regional do Norte de Portugal, é dicir, a Administración Regional do Norte, para tentar avanzar e profundizar no que é a cooperación entre os dous territorios. E chegamos a tal punto que cambiamos de director a subdirector sin cambiar nin de despacho. Por iso, a veces temos estes líos de non saber quen é quen. Nós, como Agrupación Europea de Cooperación Territorial, como intentamos fomentar a cooperación, consideramos que un dos alicerces fundamentais da cooperación entre Galicia e o norte de Portugal, de ese ser eurorregional do que ás veces falamos, un dos alicerces é a cultura. Entón, entendíamos que era fundamental estar aí. De feito, non sei te lembras, Gonzalo, que cando estábamos non sei se era na primeira ou na segunda edición precisamente da Ritmar, falamos un día en un encontro que tivéramos de nortear e propuxéchenos que colaboráramos e nós considerábamos que era unha moi boa idea e desde entón colaboramos en isto. Non é a única iniciativa, creemos que a cultura no sentido máis amplio sirve máis para unir casi que ninguna outra das facetas da nosa vida cotiá e, polo tanto, considerábamos importante traballar e colaborar con este tipo de experiencias. E nós, como agrupamento, temos esta iniciativa de Arritmar integrada en un proxecto máis amplio que creo que é bastante coñecido, empeza a ser xa bastante coñecido, que é Nortear, que é unha vía para colaborar no eido cultural. Comenzamos con este proxecto cun premio literario para xoves escritores, no cual en este momento, este ano, Gonzalo foi o presidente do xurado. Buscamos un xurado de galegos e de portugueses para que dean un premio a un escritor novo por un traballo que eles presentan. Vamos xa pola 10ª edición, empezamos agora. Ten un resultado, creo que moi bo, os rapaces quedan moi contentos.
seguimos tendo unha demanda cada vez máis crecente, máis candidaturas, e a típica pregunta que fai todo o mundo, non me gusta nada, pero non hai nin cuotas nin nada por el estilo, sin embargo, a lei dos grandes números funciona razonablemente ben, e máis ou menos andan pola mitade de cada país, 60-40 ou unha cousa dese estilo, non hai ningún tipo de presión en esa liña. Seguimos con nortear, o paso seguinte foi tratar de fomentar as conversas entre escritores galegos e escritores portugueses. Facemos tamén exposicións, intercambios de exposicións, intercambios bibliográficos, é dicir, son varias facetas, e unha delas pasa precisamente por esta colaboración en eventos culturais que afecten ou que inclúan os dous territorios. A nosa maior aportación, onde nos sentimos máis a vontade, é precisamente con Arritmar, porque levamos casi desde o principio tanto de nortear como de Arritmar colaborando xuntos, e gustaríanos seguir colaborando e seguir facendo cousas xuntos, porque creemos que son iniciativas moi boas, moi importantes e que difunden moito a cultura dos dous territorios. Non sei se dicen demasiado a chapa, pero en sustancia era isto que quería contar. Que lle paso a palabra? A Miriam. Bueno, moitas grazas por convidarnos a estar hoxe aquí. Desde o Concello de Santiago compartimos a ledicia de poder presentar esta nova edición da Gala Arritmar, un proxecto que naceu aloxa por 2016, xa se está consolidando, para difundir a música e a poesía ao tempo que aproxima a cultura e a lingua de Galiza e de Portugal. Cada vez conta con máis implicación, máis expectación para participar nas votacións, no programa de aprendizaxe de linguas e tamén na propia gala que hoxe presentamos. Parécenos que é unha moi boa maneira de achegármonos a descubrir música e poesía en galego e portugués e ver esa unión temática onde podemos reivindicar tamén a sensibilidade social, o feminismo, o amor e a renovación. Que as persoas e os grupos gañadores sexan escollidos polo público tamén nos parece moi relevante, pois fai que a cidadanía se implique e tome esta gala como propia. Tamén é moi importante que a cidade se vexa implicada aí e tamén axuda a aumentar a popularidade dos e das propias premiadas. Podemos dicir, polo tanto, que ademais de participar en alumnado e profesorado da Escola Oficial de Idiomas, este evento tamén xa é un pouquiño da sociedade compostelá, que está desexosa de escoitar o que comentaba antes Gonzalo, a música das fillas de Casandra e de Retimbrar, a poesía de Arantxa Nogueira e de María Isabel Fidalgo, e ademais tamén de recoñecer ese recoñecemento tan importante e tan xusto a Asociación de Xosé Afonso pola traxectoria o labor de difusión e investigación deste músico que tan ben se identificou con Galiza. Damos tamén os parabéns á comunidade educativa e aos departamentos da Escola Oficial de Idiomas que organizan a gala, dirixidos por Gonzalo Constela, polo seu empeño en consolidar e ampliar este evento anual que é, como dicíamos antes xa, unha cita anual imprescindible. Como capital galega, tamén é a nosa intención converter Santiago de Compostela en centro de comunicación con outras culturas, nomeadamente con especial atención aos programas de encontro coa lusofonía, por iso nos parece este tamén tan importante. Entón, só nos queda convidar a toda a cidadanía que nos acompañe o 10 de outubro no Auditorio de Galiza para compartir encontros, emocións e ledicia na convivencia de galego e portugués, nesta ocasión unidos, como sempre, unidos pola música e pola poesía. E nada máis, creo que agora ten a palabra o secretario xeral. Ben, moi bo día, moitas grazas tamén por estar aquí. Pois, como última parte en intervir, ademais de ratificar todo o dito e, por suposto, cambiar plenamente coas entidades que, xunto con a Secretaría Xeral de Política Lingüística do Consellería de Cultura e Educación, organiza esta gala de Arritmar, deixar constancia que dentro da Xunta de Galicia, ademais, moitas veces de fornecer do marco normativo que supuxo no seu día a Lei de Aproveitamento dos Vínculos con Lusofonía, popularmente coñecida como Paz Andrade, ou gustaríame destacar tamén unha aprobación feita moi recentemente, vía decreto, que é o Observatorio da Lusofonía. É un instrumento que, desenvolvendo o Plan Galego de Acción Exterior, vai ter de moitísima utilidade en todos os ámbitos, non só os lingüísticos, por suposto, pero a lingua vai formar parte moi importante desta permanente observación, deste radar que queremos ter para que
cos países e todos os entornos que están vinculados con a lusofonía. Estou falando dunha aprobación do decreto de creación da semana pasada, se non me equivoco, no Consello da Xunta da semana pasada, a creación do Observatorio da Lusofonía. Todo isto o que nos fai é planificar, digamos, a longo nun ámbito onde quizáis deberíamos ter andado máis camiño do que levamos, porque nos últimos anos a lei cumplirá o ano que ven 10 anos e que hai avances sustanciais. Unha mostra delo é esta gala que hoxe presentamos. Xa explicaron aquí antes tanto Gonzalo como Miriam que a novidade que supón polo feito de ser unha gala que atende a dous territorios. Cando falamos de cooperación transfronteiriza, cando falamos de cooperación entre territorios, entre culturas, pois non só temos que creelo, senón tamén temos que poñer os instrumentos necesarios para facelo efectivo e para facelo necesario. Aridmar funcionou sempre moi ben nese sentido, e desde o primeiro momento, desde a primeira edición, e van 8, bueno, con esta, 8, pois é, como digo, sorprende pola calidade, polo nivel, pola implicación, pola participación de moitísimos factores: música, poesía, participación de alumnado, de voluntariado incluso, e tamén a trascendencia que ten, e a proxección que ten cara a sectores mesmo moitas veces non vinculados directamente coa cultura, que a música ou coa poesía trascende moito xa iso, trascende como unha prova do 9 para demostrar que se pode facer e atender a un ámbito tan interesante, tan amplo e tan diverso como é a lusofonía, dende o concreto, dende esta capitalidade cultural que é Santiago de Compostela. E niso estamos todas as administracións que hoxe aquí estamos representadas, que tampouco non é que sean tantas, pero por parte da Xunta de Galicia, por exemplo, son de distinta natureza. A Escola Oficial de Idiomas de Santiago, unha entidade de ámbito docente, que o seu final prioritario é formar no coñecemento de linguas, cunha atención moi especial ao coñecemento do portugués e a práctica do portugués e a súa difusión. Unha entidade que se dedica á cooperación interterritorial e para a unión e para a fusión tan necesaria sempre, aínda que xa se leve tempo facendo, que son os territorios de Galicia e norte de Portugal, e como non o Concello de Compostela, que actúa unha vez máis como anfitrión dunha capitalidade cultural non só xa a nivel europeo, senón a nivel mundial, como é a referencia de Santiago, e que leva tamén, imprime, digamos, un carácter moi especial a esta gala polo feito de facerse aquí. E nada máis, a animar a todo o mundo a que nos acompañe ese 10 de outubro, e que no Auditorio de Galicia agardamos telo como sempre, ateigado de persoas que queiran escoitar, coñecer e gozar, como non, da alta calidade musical e poética que nos trae Aridmar dunha e doutra da banda Ouveiras da Lusofonía. Nada máis, moitas grazas, moi bo día.